Nesta tarefa de recuperación da memoria resulta esencial acudir a arquivos na procura de materiais que axudan a debuxar aquela Galicia do noso pasado recente. A Fundación 10 de Marzo acaba de digitalizar máis de 1.300 caixas de fondos documentais que recollen unha parte fundamental da historia social, política e laboral do noso país. Temos connosco a Xesús Castro, presidente da Fundación 10 de Marzo. Que tal? Como estás, Xesús? Moi boas. Hola, que hai moi boas tardes. Que tipo de materiais podemos atopar nestes fondos, nestas 1.300 caixas? Bueno, podo che contar o que eu sei que hai, porque o problema que tiñamos era xusto eso. Temos un arquivo, porque non solamente temos doacións sindicais de distintos partidos, sino moitísimas doacións persoais. Podo che así simplemente contar que como anécdota temos sobre 1.700 cabeceiras de prensa, entre as que destacaríamos casi todos os números de Nova Galicia, da revista Cultura do Partido Comunista da Galicia, e unha pequena joyiña que tuvemos unha doación de Enrique Lister, o fillo de Lister, sí, o comandante, que temos edicións do Quinto Regimento, que estaban todas aí, que están por digitalizar, porque temos a pena de que están almacenadas, necesitamos diñeiro para digitalizar todas estas cousas, pero lógicamente para pedir subvencións para digitalizar nos fan a pregunta que me acabas de facer ti, que o que tedes para digitalizar. Claro, ese non foi lo o primer. Debe ser complicado o proceso de digitalización, pero máis complicado debe ser tamén o de catalogación, non? E organización de todo ese material, non? Sí, ten en conta que empezamos no ano 91 con moitísimas con moitísimas ganas. Foi Gómez Alén o primer presidente, logo fomos pasando por varios, temos a Manuel Villares, tivemos por un medio un ratiño a Clara Gamarro e o meu predecesor San María. Todos intentamos o mesmo, digitalizar todo eso. Claro, cada un os fixemos cas millores boas vontades e, como ti sabes, todos os procesos de digitalización e de arquivo van cambiando o sistema de catalogación. Entonces, todo o que tiñamos pois non nos valía. Certo. Temos que adaptar. Hai que volver a empezar sempre, non? Sí, claro. Todo eso costa. Claro que costa. E agora, pois, tuvemos a sorte de que o Sindicato Nacional de Comisións Obreiras confiárannos en ceder a parte, nos fixeron unha pequena doación que nos permitiu contratar a unha empresa, a Unaita, que xa levamos tempo traballando, porque, claro, al non ter fondos propios funcionamos con doacións, con subvencións. Temos a sorte de que cada ano, desde xa bastantes anos, a Diputación da Coruña nos está aportando un diñeiro para xusto esta. Os arquivos dos que estamos falando abranguen un período enorme, non? Que vai desde a Guerra Civil ata a consolidación da democracia, non? Supoño que ali haberá registros relacionados cos encarceramentos, os fusilamentos, a represión, non sei o que puideche desollar de todo o que hai aí. Pois hai de todo. Ten en conta que estamos desde o ano 36, temos recollido material. Tivemos a sorte de que, os orixes de comisións, como ti lembrarás, foi sobre todo o que era o Partido Comunista, que eran en aquela época pois o partido que tiña máis produción, que estaba funcionando máis forte na clandestinidade, e todas esas doacións foron para nós, non solamente do partido, sino da Liga Comunista, de todo o que había en aquela época, sino de todos os compañeros que en algún momento pois tiñan algo deste material e foron doando. Son caixas e caixas e caixas, sin cada unha delas ca mellor vontade do mundo, pero sin nin ordear de ninguna maneira. Claro. Temos miles de fotografías, es máis, hasta este ano, pois así buscando, atopamos algunha máis daqueles famosos marzo do 72, unha máis. Lembra que só había unha, agora xa temos dous, que nos donou o fotógrafo do momento. E logo temos moitísimos material dos que éramos a estrutura do sindicato. Claro, que pasa? Que moita parte desta estrutura do sindicato que fixo foi empaquetar, porque xa non cabía. Claro, non había onde metelo. Nas comarcas. Sí. Exactamente. E foron chegando todos as nosas almacés. Sí. E claro, nos atopamos que a mesma o material, sobre todo que son edicións facímil ou
edicións internas, revistas internas nosas ou publicacións nosas, se repiten. Claro. Hai moitas que están por duplicado, por triplicado, por... E non sei se hai algún documento singular, xa me falaches da familia de Lister, do que non se soubera nada toda agora, ou que estivera perdido, ou que fora inaccesible. Hai algún documento que vos chamou especialmente a atención? Non temos así, vamos a ver, temos o documento dos comités do caso Casón. En aquel momento había 5 membros de comisións en aquel comité en Alcoa, e temos toda esa documentación, que non hai moita por aí perdida. Temos exemplares curiosos, porque aparte de documentais, temos moitas grabacións orais, temos obxectos curiosos, sobre todo moitos que teñen que ver ca impresión, é dicir, as famosas vietnamitas, fotocopiadoras. Temos maletíns con doble fondo, que eran os que levaban os compañeros cando tiñan que repartir, claro. Propaganda. Exactamente. Formamos parte da rede de arquivos históricos de Comisións Obreiras. Pero cando en algún momento algunha exposición, pois, por exemplo, recentemente, os compañeros de Cataluña nos pidieron parte dese material para unha exposición que fixeron eles allí en Vía Cayetana, que sabes que foi unha obra espectacular nos nosos locais, que agora xa están, bueno, casi visibles, e se fixo unha exposición e fon parte desa doación. Claro. A ver, eu iache preguntar, sí. Supoño que todo este material tamén formará parte dunha exposición a futuro, non? Que se poidera mostrar en Galicia, non? Ou non estades traballando niso? Sí, é máis, a primeira pregunta que me fixeste foi eso, a digitalización. A digitalización non solamente a preocupación que temos da pérdida de esos materiales co paso do tempo, das humedades, ti ten en conta que hai material que están en CDs, claro. E que hai outros materiais que están en cassettes, e as filmacións que temos, que hai unhas filmacións moi importantes, pois están en VHS, en beta, están, bueno, en distintos materiais, e eso sí que son o máis medo que temos é eso, porque ese material se deteriora enseguida. Entonces sería un problema. Sí, podese desmagnetizar. Claro. E a idea é que todo isto non sea para nós, sino para vos. É dicir, a nosa idea é digitalizar todo eso, publicarlo gratuitamente en Galiciana, na página da Xunta de Galicia, para que toda a xente que este interesada poda acceder gratuito no momento que necesite oportuno. O sea, isto é un patrimonio de todos. Entonces non ten sentido que o teñamos nós nada máis, e ademais que non estamos bueno, vamos a ver, non é certo que non estemos aproveitando. Desde o ano 91 levamos máis de un centenar de publicacións con todo este material. Por lo tanto, é certo que eso xa está. Temos, pois, 20 exposicións itinerantes. Na última que a fixemos foi precisamente en Ferrol este ano, o ano pasado, o 10 de marzo, e en Santiago, ali no Centro Social, ao lado da Plaza Roxa, con 50 aniversario da morte de Franco, unha exposición que tiñamos sobre a transición. Sí, claro, lembro, ben. Claro, ese origen foi que hubo unha época que a Federación de Ensino de Comisións Obreiras estuvo moi preocupada por a transmisión dese tipo de coñecimentos. Se fixeron 16 exposicións itinerantes para os colexios, os institutos, e cada exposición tiña unha unidade didáctica daquela época. O sea, pedagóxicamente, hoxe había que actualizalas moito, pero ese foi a idea. O sea, desde o origen da fundación, o origen foi non que fora algo para nós, sino algo que fora público. Eu creo que para o ano que ven xa o teremos conseguido ao 100%. Bueno, pois moi ben. De momento, os investigadores, as investigadoras e a cidadanía en xeral poderán, non sei cando, consultar xa todo este material en galiciana.gal. Cando estará disponible? Pois mira, o que temos agora xa levamos publicados 5 ou 6, esa na página de Galiciana, xa sabes que ven en varias, bueno, en distintas carpetas, en que son os arquivos doados e xa temos subido bastante. E agora o que vamos a ir facendo é ir subindo, non vamos a esperar hasta remate do ano 27, sino que a mesma empresa ten o compromiso, cando teña todo catalogado e arquivado, ir subindo todo. Porque a suba é o máis sinxelo, o complicado é arquivalo, catalogalo e subilo cun certo orden, porque senón non tería sentido.
a xente que ten que buscar, o sea, esos buscadores que utilizamos todos cando tenemos algo que buscar, publicar, que documentarnos, Sí. claro, a única maneira que haya algo, algún concepto, alguna clave, algo para lo que buscar. Y eso que nos vai tardar máis. Pero bueno, nos comprometemos, a empresa unha ita que é moi seria e además está moi orgullosa dese traballo que está facendo para nós, ten o compromiso de que esas 1.300 caixas, que non son caixiñas, son caixas, Xa caixas imagino. enormes, que estén publicadas en a página de Galiciana. Pero bueno, a Fundación está aberta todos os días. É dicir, sí que é certo que non é un horario moi abundante das 9 da mañán a 1, pero bueno, temos unha compañera maravillosa, Rocío, que está ali traballando, que si chamaselle cualquier outra cosa, vai, abre e te deixa entrar na documentación. Simplemente que solicitar o permiso para ir. O INCOIN 20, que, por exemplo, acabamos de ter unha chamada dun compañero da Escola de Relacións Públicas de Coruña, un rapaciño novo, destas cousas curiosas, que haya xente nova que se ocupa polo caso e quería todo ese material do caso. Entonces, bueno, pues claro, temos que ir algún de nós ou alguén dos patronatos. Teño dous compañeros maravillosos, Víctor Santidrián e Emilio Crespo, que sempre se prestan para axudar a todos os investigadores a topar a documentación que necesitan. Tedes un inxente traballo por diante, xa iremos seguindo a pista deses arquivos que conserva a Fundación desde marzo. Non sei se tedes algún outro proxecto por diante, Xesús, este ano en que se cumplen 90 do golpe. Non sei se hai algún outro proxecto dentro da Fundación desde marzo. Sí, bueno, nos participamos moitísimo somos unha das fundacións de memoria histórica máis antiguas e máis recoñecidas e, por tanto, nos invitan a todos os actos, participamos en todas as jornadas e congresos a que nos invitan ao longo de Galicia e fora de Galicia. Non hai, é dicir, tanto Emilio como Víctor son... Víctor, curiosamente, este ano vai a publicar un libro máis, entre os moitos que se publicou con nós, sobre as mulleres de Camposancos. Participamos moi activamente ca asociación de Camposancos e da Fosa Común de Sestás. Tamén vamos a publicar un facsímil da revista Alborada. Acabamos de colaborar con un libro que se publicou en Vigo sobre as eleccións sindicais no 75 ali. Sempre andamos, temos unha media, bueno, xa che digo, se hai máis de un centenar de publicacións, a media é de 4 ou 5. Vamos a publicar o terceiro volumen das biografías obreiras de Ferrol. Logo xa levamos, que eu creo que algo do que estamos moi orgullosos, a 35 edición dos premios desde marzo, que facemos en colaboración co Sindicato Nacional de Comisións Obreiras, e temos que celebrar que este ano o Goberno aprobou a Declaración Institucional de Reconocimiento das Vítimas dos Sucesos de 10 de marzo, dos en Ferrol. É unha pena que o 54 aniversario de todo isto o celebrará o Goberno e que fai 4 anos, no 22, cando Comisións intentou facer unha nova declaración institucional para celebrar aquela famosa do 97, pois non conseguimos, todos os partidos políticos os apoyaron, e ti xa sabes que para unha declaración institucional, con que un solo partido político non nos apoie, pois non sai adiante. Non se fixo a declaración institucional. É lamentable que o partido que non nos apoiou foi o Bloque. Curiosamente, cando 3 días despois presentou el a mesma declaración institucional, pero bueno, ás veces isto que che convei como algo que levamos dentro do noso interior, de que todo esta documentación e toda esta memoria histórica ten que ser para todo o mundo, pois non todo o mundo participe do mesmo xeito. Eu creo que aquí a generosidade ideolóxica moi importante para todo isto, porque é claro que se nós temos un material non é porque seamos millores, sino que en aquel momento éramos os que estábamos máis vivos e agora son outros. Entonces, a aportación dese material pola xente que a ten en cada momento o que fai unha realidade, porque a realidade ten moitos puntos de vista
e ten moitas facetas. Entón, cantos máis puntos de vista aportemos cada un de nós, pois máis se compre claro que este sí. recordo. Pois Xesús Castro, moitísimas grazas por pasarte por aquí. Seguiremos a pista dos arquivos da Fundación 10 de Marzo. Moitísimas grazas, unha aperta. Moitísimas gracias a ti por facernos un poquinho de caso nestas cousas. Claro que sí, veña, unha aperta, adiós. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.